pedimos ahora a Mini que se achegue y mientras tanto, pues, los que están en la mesa presidencial, si quieren, pongan sentarse en las primeras filas y así dejamos los contores un lugar. Y ahora, Mini Emero, antes de ver un fichen referencia biográfica que ando en su poema, porque vais a esa que hacerlo de xeito indisoluble con Mini. Boa parte dos aquí presentes non nacerán cando se fundou alá nos anos 70 un grupo mítico na historia da música de era Puxemos ventos pois, con aquelo da Carolina, con aquelo de Sementeira, coa propia canción Puxemos ventos foi un invento de Xesús Marto, que firma Cabo de Vila, porque é de por aquí cerca do lugar de Cabo de Vila, xunto con Mini, Mero e algunha xente máis. Eles que viven para a música pois, desde toda a vida, desde hai 30, desde hai 35 anos, pero viven para a música pateando as aldeas, escoitando os vellos, escoitando os cantos, tomando nota, e logo, é dicir, revivindos, de maneira que sacan do pobo as cancións que logo crecen o pobo. En fin, nos anos 70 naceu Fuxan os ventos, que foi unha revolución musical. E medrou tanto que aquilo tiña que estompar de algún xeito, fixo crisis de crecemento, e desapareceu Fuxan e apareceu aquella. Pois o mellor con máis raíz aínda no pobo, máis investigación, máis populares, pois non sei de que maneira, pero aí están, o grupo de novo, sempre eres como alma mater, e sempre Xesús Mato na sombra, atusmando ou empuxando. Pero o papel por que ven llegou xa aquí é por ser amigos de Manolo Rodríguez López. Manolo tiña centos de amigos, afortunadamente. Contaxiaba amizade, e que era imposible non ser amigo del si se conocía en algún momento. E están amigos, están por ser amigos del e por ser amigos da música. E entón, cando dixemos de que este acto debía ser pechado de algún xeito xeitoso, de acordo co carácter de Manolo, eles quixeron estar hoxe aquí para cantarlle a Manolo. E de paso, nos aproveitámonos de esa canción. Chámase Mini e Mero. Ou Mero e Mini. En este caso sí que o orden é absolutamente igual. Mini ten unha voz prodixiosa que lle deu a natureza e que sálelle coa naturalidade que cando trona o trono ven como ven ou cando estoupa un relampo brilla. Mero ten o sentimento. Pois, bueno, van a ver ustedes.